divertido. Pois como segundo prato do menú de hoxe, nós, os nenos e nenas de sexto, actuaremos xunto aos nenos e nenas de educación infantil. Interpretaremos unha canción de Nadal de Mamá Cabra, que seguro vos gustará, na que demais bailamos. Ratiños, lanciños e michiños, echarán de música. A casa da miña avó.